El gallego está bien y es hermoso, pero a los niños hay que hablarle algo que sea útil para el mañana. ¡En reintegrado! A substitución lingüística é un fenómeno polo cal a transmisión da lingua se ve cortada nunha xeración onde os pais ou as nais fan a escolla consciente de falarlle ás súas rapazas en outro idioma. Isto faise por varias razóns. Xeralmente por prexuizos e autoodio á propia cultura disfrazados de suposta utilidade. O ano que ven cumpro 20 anos vivindo fora de Galicia. Pregúntame ti de onde és, que relixión tes, que idiomas falas e tal. E había algo nesa historia que sempre era moi difícil de explicar. Que, como era eso de que os meus pais e os meus avós falaban nun idioma, eu falaba outro? Porque eu non falo a lingua dos meus pais e dos meus avós e dos avós dos meus avós. Pero galego, que necesidade hai de vir de Londres falando galego? Pois sí, resulta que eu acabei saindo lingüísticamente do meu armario en Londres. Porque obviamente que o español podes ir a moitos máis sitios que o portugués. Podes ir a Venezuela e ao muro de México e Estados Unidos. Este fenómeno non é exclusivo do Estado español. Dase en outros lugares, como por exemplo nos estados poscoloniais que teñen linguas francas que trouxeron os colonizadores. Ou en Estados Unidos, onde moitos proxenitores evitan falalle nas súas linguas natais aos seus fillos e fillas para evitar prexuizos de pertencer a unha minoría cultural, especialmente a comunidade latina. Yo non le falo el gallego a mi fillo, porque ya se lo ensinan en la escola. Un aplauso para esa xente que pretende que o sistema educativo lle dé todas as ferramentas sociais e lingüísticas ás novas xeracións. Nesta liña, tamén atopei moitas veces xente que realmente ten medo a que non vayan a aprender español por falar de gallego. Ou sexa, en que escenario surrealista alguén non vai a aprender español na Galiza? Nunha realidade onde os estímulos en gallego son casi residuais, onde hai unha canle pública en gallego fronte a centos e centos de canles en español, e o ensino, que maiormente tampouco non está en gallego, onde vai escoitar a rapazada por norma xeral gallego se non é da xente que fala gallego? É non é que sexa un erudito de nada, pero a mí ninguén nunca me falou en español na miña vida e eu sei falar español desde que nacín. Como se fai? Cousa moi diferente pasa cos español falantes de Galiza, que aínda falta o día en que vexa un falar gallego ao xeito. A parte dos diferentes beneficios que pode ter coñecer diferentes códigos lingüísticos desde que nacemos, para a aprendizaxe posterior en calquer ámbito, gustaríame facer unha achega persoal na experiencia de aprender novos códigos lingüísticos. Xa de indicativo, cando empecé a aprender inglés, vin que moitas das palabras que aprendía tiñan unha raíz en común co gallego español, aínda que moitas outras palabras non, e tivinas que memorizar. Posteriormente, cando empecé a aprender alemán, moitas desas palabras que memorizar en inglés, como learn, cut, week, must, eran moi semellantes a outras palabras en alemán, que veñen sendo lernen, katze, woche, müssen. Tras isto, ao empezar a aprender danés, aprendí unha cousa nova. En danés, kan dice hund, pero o kan con artigo determinante dice hunden. Ou seja, o artigo determinante enjádese ao final da palabra. Foi algo que me chocou moito e que tuve que volver a aprender. Tras isto, comecei a aprender euskera. E, para a miña sorpresa, vin que tiñan exactamente o mismo sistema que en danés. Cando eche é casa e echea é a casa. E máis aínda, cando empecé a aprender xaponés, vin que a estrutura gramatical básica era casi exactamente idéntica á do euskera, polo que xa non tiven que memorizala. Cantos máis códigos lingüísticos coñeces, máis fácil é de aprender e asimilar outros ou de atopar similitudes con outros que xa coñeces. E isto son só un par de exemplos prácticos. Pero sempre pensei no choque que ten que ser para a xente monolingüe empezar a asimilar máis tardíamente que existen outras formas de decir as cousas, outros códigos. Aparte disto, aprender unha lingua non é solamente aprender un código. A lingua é a voz que se pasa de xeración en xeración nunha nación, que expresa a súa concepción vital colectiva, a súa maneira de transmitir o legado cultural no tempo. E que quero decir con todo isto? Que cando vexe a xente galeo falante falándolle español á rapazada, e lle poto encima non é culpa miña. É un acto de defensa contra o analfabetismo institucional e das competencias lingüísticas das novas xeracións. Abures!